Bo día. Vamos dar comenzo a xornada do ciclo Seimaeu en San Simón, baixo o título A cultura medieval a luz das novas tecnoloxías. En primeiro lugar, benvidas e benvidos a todos a este espazo tan maravilloso como é a illa de San Simón. Imos presentar por unha parte Xurxo Martínez, en nome do Concello de Redondela, esta actividade que se marca, como mesmo comentará, dentro dun foro de colaboración entre o propio Concello e o Consello da Cultura Galega, e pola parte do Consello toca a min representar a Rosario Álvarez Blanco, a presidenta, que por motivos de saúde non pode estar hoxe con nos. Pois bo día e grazas por a vosa asistencia e tamén por o vosso interese nesta primeira xornada de cultura medieval. Teño que disculpar a ausencia tanto do alcalde como a Conselleira de Cultura, que por motivos de xenda non poden estar connosco. Son responsable do Servizo de Normalización Lingüística, que é, de alguma maneira, o departamento que propuso mantivo un encontro co Consello da Cultura, con Rosario Álvarez, a presidenta, para explicar o que non facía falta explicar, que era a necesidade de poñer en valor alrededor do ámbito do espazo medieval a illa de San Simón. Neste sentido, a partir desta publicidade, o resto foi un andar fácil para poder realizar esta xornada. Unha xornada que se encaixa dentro dun convenio que asinamos hai apenas un mes entre o Concello de Redondela e o Consello da Cultura Galega para, ao longo do ano, realizar determinadas actividades tanto na illa de San Simón como despois exposicións ou outros actos que podamos colaborar. Teño tamén que agradecer ao Consello a implicación a hora de realizar un programa sólido académicamente e que a vez pode ofrecer unha vertente divulgativa, porque neste tipo de temáticas é importante que xuntemos os especialistas tamén coa xente que teñan un interese, digamos, os que somos menos especializados ou menos ilustrados na materia, poder achegarnos e crear un interese que se pueda desenvolver despois con outras lecturas ou con outras conferencias ou actos. Teño que tamén comunicarvos que está aberta a capela da illa, onde está a figura, supón que era a figura de San Simón, e tamén o centro de interpretación, que está no outro lado da illa, a Casa de la Ponte, no lado de Santo Antón. É obrigado, pelo menos para mí, facer unha mención especial a que este é un lugar tamén de memoria, e a historia que traslada no inicio do período medieval e o presente, pasaron monses, pasaron piratas, pasaron franceses, holandeses, ingleses, pasou despois o Lazareto e logo veo a clásica historia da illa, dos presos da dictadura. Entón, sempre que estamos aquí temos que ter un pensamento para eles. Creo que no centro de interpretación hai un bo campo para conocer mellor o que eu poda simplemente adiantarnos. Finalmente, creo que así temos que cumplir moi disciplinariamente os horarios para evitar que non nos pase como a protagonista da cantiga de Mendiño que quedamos aquí sen poder sair da illa porque as mareas ordenan que os horarios e o tempo obrigan a ser moi exixentes. Nada máis, moitas gracias, como digo, polo vosso interese e pola vosa participación. Ben, como comentei antes, no meu caso, eu son Rebeca Blanco, tocame despois calar nas conferencias, pero estou aquí como representante do Consello da Cultura Galega, onde coordino a sección de Patrimonio e Bens Culturais. Ben, como comentou Xurxo, esta primeira xornada englobase dentro dun ciclo que ten evoca esa cantiga de Mendiño, de época medieval, que ten a intención de celebrar un ano centrada na cultura medieval, como é este caso, este primeiro que inaugura, e o seguinte ano estaría centrada no propio lugar de San Simón como
como lugar de memoria, como espazo de memoria histórica. Por lo tanto, serán jornadas alternativas. Esta primeira tiña como intención centrarse na idea da cultura medieval, no ámbito da cultura medieval, pero abordada en las humanidades digitales, onde o emprego destas novas tecnoloxías de cara tanto a investigación como a posta en valor de todo o que aprendemos en torno a esta temática. Como ven, temos un panel moi interesante de reconocidos expertos que falarán alrededor, por unha parte, da arquitectura, da historia da arte, temos o traballo que se levou a cabo, que presentarán máis adiante, Daniel Lorenzo e Ramón Izquierdo, en torno á restauración do Pórtico da Gloria, pero tamén adentraremos no mundo da arquitectura altomedieval a través do estudo das iglesias, do proxecto internacional, como veremos, con financiación internacional, pero tamén alrededor do mundo da música ou das cantigas da literatura, é dicir, un abano moi amplo que pretende nesta primeira jornada facer un percorrido polo que sería a cultura, a sociedade e a arte en torno ao mundo medieval. Comentarei agora brevemente cal é o programa. O que se vou facer xa, por esa precisamente premura de tempo, é por unha parte pedir, agradecer por suposto aos participantes o que se prestado a virose aquí a este entorno, pero tamén que sexan tremendamente rigurosos co tempo. De feito, iránnos avisando. Por lo tanto, vou presentar a estes participantes para non demorarnos despois en cada unha das mesas. Porque é certo, a 7 da tarde, se non estamos collendo barco, quedamos aquí todos. Agradecer, por suposto, por parte tanto do Consello de Cultura Galega como do propio Concello, como dixo antes Urso, a vosa presencia, a vosa participación. De feito, un éxito que enchimos a sala e, bueno, esperemos que nos vindeiros anos isto será sendo igual. Ben, como poden ver no programa, temos 4 mesas, 2 pola mañá e 2 pola tarde. A primeira estará centrada no título que teñen aí, a restauración do Pórtico da Gloria, na que se presentarán os últimos resultados dos traballos do Educado, que, como saben, do Pórtico que foi recentemente inaugurado e aberto ao público. Por unha parte participará Daniel Lorenzo Santos, que teñen vostedes tamén un currículo extendido de todos os participantes. Daniel Lorenzo é profesor de Dereito Canónico do Instituto Teolóxico Compostelán e tamén do Instituto Superior de Ciencias Religiosas de Santiago, dende a súa fundación, e dende o ano 2009 é nomeado coengo da Catedral de Santiago de Compostela e preside a Comisión de Cultura dende o ano 2010 e desde o 2011 é director da Fundación Catedral de Santiago de Compostela. Ademais é membro da Academia Galega de Bellas Artes. E acompañado tamén Ramón Izquierdo Peiró, que é historiador da arte, é doutor en Historia da Arte pola Universidade de Santiago de Compostela e dentro do ano 2009 desenvolve o cargo de director técnico conservador do Museo da Catedral de Santiago. E a súa actividade investigadora centrase nos fondos artísticos da Catedral e concreto no proxecto Mateano e a colección de tapices. Eles serán os que nos expliquen os traballos levados a cabo e esta recente restauración. A continuación teremos, despois do descanso, teremos un breve descanso de 15 minutos no que se servirá un café na cafetería e teremos unha comunicación en torno a unha nova interpretación das iglesias altomedievais galegas a partir de novas perspectivas metodolóxicas, arquitectura, paisaxe e sociedade, que presentaremos por unha parte eu mesma. Eu sou doutora en arqueoloxía pola Universidade do País Vasco e ademais traballo actualmente como investigadora postdoctoral na Universidade de Santiago de Compostela dentro do grupo de investigación Síntresis e, como sabéis, coordino a sección de patrimonios culturais da Universidade Nacional. Comigo estará o investigador principal do proxecto que aglutinou os traballos desta investigación, que é José
Carlos Sánchez Pardo, tamén pertence á Universidade de Santiago de Compostela, un grupo de investigación, onde é investigador Ramón y Cajal, e José Carlos é doctor en Historia Medieval tamén pola Universidade de Santiago de Compostela. Xa pola tarde, despois dun almorzo que teremos tamén na cafetería, haberá dúas novas mesas. A primeira centrada no tema relacionado coa música, que impartirá Antonio Rosell, baixo o título Divulgar e interpretar a música. Antonio Rosell é profesor titular de Filoloxía Románica da Universidade Autónoma de Barcelona e director de Arxiu Occità, Instituto de Estudos Medievais tamén da Universidade de Barcelona. A súa investigación centrase tanto na novela e na música na Idade Media, como poderán vostedes ver no seu currículum. A continuación teremos xa a última mesa. É importante, insisto, que nos asustemos o tempo, porque senón os últimos non van ter tempo para falar, e nela presentarase o Universo Cantigas por parte de Grasa Videira López, da Universidade Nova de Lisboa, onde é investigadora integrada no Instituto de Estudos Medievais da Facultade de Ciencias Sociais e Humanas da Universidade Nova de Lisboa, como digo, donde doutora en literatura medieval, centrase na muda lírica trovadesca galego-portuguesa. E acompaña tamén Leticia Irín, que é licenciada en Filoloxía Galega e doutora nesta mesma universidade no ano 2012, é profesora da área de Filoloxías Galega e Portuguesa da Universidade de Coruña e investigadora integrada no grupo de investigación lingüística e literaria galega. A todos e a todas agradecer a vosa participación, a estar presentes hoxe nesta xornada, que esperemos que se xa do interese de todos. As charlas, as conferencias teñen unha duración de 1 hora, despois temos unha máis de 15 minutos, na que, por suposto, estades convidados e convidadas a participar, a preguntar aos ponentes o que queirades. A intención non solamente presentar estas investigacións, senón tamén manter con vos unha relación de participación no que aquí se presenta. Moitísimas grazas e esperemos que disfruten da xornada.